Eu coñecín a Xela pois no ano 1980, debeu ser alá polo mes de setembro, outubro, e foi aquí en Doutor Marañón 12, onde acabábamos de inaugurar prácticamente estas instalacións. Entón Xela, xa digo, contratou na Xulián Maure, non recordo moi ben, pero debeu ser no mes de setembro e outubro, fundamentalmente o traballo que ela facía nese momento, pois era un pouco, desde atender o teléfono, de facer albaráns, de atender as reclamacións, de facturación, etc. Éramos solo 3 persoas, Xulián Maure, Xela e máis eu, as que traballábamos deste finais do ano 80. Eu creo que un dos documentos máis emocionantes dos que contamos na editorial pois son esas páxinas fundacionais, esas primeiras intervencións que facía Xulián Maure e que a propia Xela transcribía. E Xela foi asumindo cada vez máis traballos que exixían a precisión da editora. Eu lembro que había que baixar unhas escaleiras e despois Xela tiña, non sei se chegaba a despachiño, un recunchiño, ali onde traballaba como editora e como correctora de estilo, e eu lembro sempre ali coas luvas de renda negra, tiña unhas luvas destas que deixan os dedos ao ar e o pitillo na man. Herdei a súa mesa, herdei os seus útiles de escritura e herdei o seu arquivo telefónico. O rol que ela desenvolveu como editora en Xerais é algo a salientar, sobre todo pola coidada atención que depositaba e o mimo, incluso, nos orixinais que polas súas mans pasaron. E ese traballo significa entrar no corazón do texto, no río subterráneo que está detrás de toda obra de creación e que non sempre o autor é consciente. A pegada esencial de Xela foi o procedimento de traballo, é dicir, os criterios de corrección e de revisión dos textos que mantivemos no noso libro de estilo. Eu creo que era unha persoa moi rigurosa, que tiña un alto sentido de responsabilidade con respecto á lingua, correxía moi a fondo os textos, moi a fondo, mesmo eso, ás veces parecía que podía crear algún conflito cos autores, non? Porque os autores, se cada pouco afeitos os procesos de corrección, non interpretaban que sempre o que fan os correctores son suxerencias, non? Pero ela interviña a fondo, suxerindo, interviña a fondo, correxindo para mellorar os textos, porque tiña, como decía, unha alta conciencia da lingua, non? E era moi exixente. Xela participou no proceso de fixación da norma, do estándar, cos criterios que existían nese momento, que quizáis contemplados e valorados 3 décadas despois, poden parecernos que eran abondo ríxidos. Os autores a preferían e a escollían especialmente. E en parte tamén tiña que ver algo ca súa condición de creadora e ca súa condición de traductora. Traducir é unha batalla moi dura, porque estás pelexando tamén contra as túas propias palabras e tens que pelexar contra ti mesma con non ser ti a que estás no texto, senón que ten que ser o autor, a autora originaria. E iso é moi importante e non se pode perder iso. E Xela sabía iso. Comezou a traducir moi nova e eu aí creo que claramente influída polo contexto familiar. Valentín Arias, seu pai, que nos deixou hai algúns anos, foi tamén un dos primeiros traductores, das primeiras persoas que se dedicaron á traducción para o galego. Necesitaban a traducción como lingua
para enfrentarse, digamos, para modernizarse, para que ao final fose, digamos, unha lingua tamén moderna que valera para a xente do século XX, non? E é aí onde creo que hai que entender a súa traducción e as súas traducións, co seu compromiso coa cultura galega, coa lingua e contraer obras literarias doutras literaturas a esta. Era saber que estaba construindo, axudando a construir un corpus literario, un sistema moderno para a lingua galega. Entón, creo que a traducción obedece moito a ese momento, a un momento no que había que situar o país e situar a lingua galega no universo e traer o universo aquí, non? Entón é un labor, digamos, moi xeneroso o dela e moi xeneroso de todas esas primeiras persoas que se dedicaron a este labor con moitísima entrega, con moitísima serenidade e xenerosidade, non? A falta dunha planificación por parte das institucións, non? Que en realidade, ademais de ter probablemente a capacidade para axudar e apoiar a traducción no seu momento, pois tamén teñen evidentemente responsabilidade en materia de cultura. Entón, esa eiva, se podemos chamala así, pois cubríana ou satisfacíana nese momento dúas grandes editoras como eran Galaxia e Edicións Xerais de Galicia. E Xela estivo aí, non, participando de maneira moi activa, non? Traducindo, revisando, corrixindo textos e creando os seus textos, non? Era o seu traducir para a colección As Literatas, traducir para Xerais, traducir do portugués. Tiñamos, por exemplo, lembro de que unha vez falamos disto, non? Que para min era unha pena, sempre decía que me daba moita pena traducir do portugués ou do brasileiro ao galego, non? Porque, claro, dábame moitísima rabia pois, que os galegos, as galegas non puidesen ler esa lingua sen necesidade de traducción, non? E aí, claro, era un momento onde sí, de alguna maneira, eras moito máis, podía ser moito máis traidora a unha lingua que, en moitos aspectos, pois era túa, non? Entón, ela decía, claro, pero se nen sequera len en galego, pois como van ler en portugués, non? Por iso Xela empezou traducindo un libro de Camilo Castelo Branco, polo que recibiu unha medalla, digamos que a honra dende o inicio como profesional da traducción, concedida, ademais, por unha institución estranxeira, pola Sociedade da Lingua Portuguesa. Era un galego tan galego e tan galego de Xela que te esqueceras prácticamente de que ese libro fora escrito en portugués, non? Xela traducía dende o portugués, pero tamén traducía dende o italiano, foi pioneira tamén traducindo a Rodari en Contos ao teléfono. Como escribiría Joyce dublineses se o escribise en galego, en vez de en inglés? Entón, esa especialización, esa sensibilidade, ese entrar no cerebro do creador é algo que un poeta ou unha poeta, bueno, seguramente ten unha sensibilidade especial e Xela Arias tiña. En Vivir contamos con dúas traduccións de Xela Arias. O texto que citaba antes de Gloria Pampillo, que son textos moi reivindicativos da escritora, que entendo que Xela decide traducilos porque son textos que lle interesan especialmente e unha autora que lle interesa especialmente. E tamén traduce para a biblioteca virtual os poemas en prosa de Baudelaire, non? Que tamén están inéditos. Entón, unha poeta traductora como Xela, sobre todo en Baudelaire, é moi fiel a Baudelaire. É unha traductora moi fiel precisamente por esa palabra xusta que trata de buscar, que trata de conseguir. E esa é a Xela que máis me gusta, porque creo que a Xela traductora aínda estaba por chegar. Así como a Xela escritora nos deixou uns libros maravillosos cos que pode cerrar un ciclo da poesía galega fundamental e a súa propia vida está aí en todos eses libros,
A Xela traductora aínda estaba, digamos, por chegar, prometía moito, porque se ao principio traduces por unhas necesidades editoriais, por esa xenerosidade de trasladar ao galego algo que crees que é necesario, e creo que iso foi algo que fixo Xela, Valentín Arias, non? Esa outra faceta que poden ter ás veces os traductores e as traductoras de escoller, estaba aínda por chegar a Xela, non? Por tanto, escribir desde o punto de vista da creación e traducir non son cousas independentes. Cando un escritor decide traducir un texto, eu coido que é un exercicio literario máis, non? Xela foi unha das persoas que fundou a Asociación Galega de Traductores, a primeira asociación de traducción que houve en Galicia, que eu creo que naceu arredor do ano 85, así. Valentín tamén foi unha das persoas activas nesa fundación. A Biblioteca Virtual Vivir, que tamén é unha iniciativa, digamos, das persoas que tamén estaban no espírito da creación da revista Viceversa, e tamén na primeira asociación de traductores e traductores galegos, non? Que nese aspecto a contribución de Xela pois é grande tanto como traductora ela mesma como por eses esforzos no marco da asociación, no marco da revista, pois de dignificar todo o que ten que ver coa traducción. Pero ela tamén era consciente do remate das súas etapas, non? Entón ela foi libremente a que decidiu facer a súa carreira de filoloxía e despois ser profesora de instituto, non? Destacaría a súa valentía. E ela deixou ese tramo, digamos, de comodidade e se lanzou a estudiar e se lanzou a buscar traballos logo, xa non só en xerais, sino facer traducións, facer corrección de estilo, facer revisión de orixinais, lecturas. Unha persoa, ademais, que non estaba incluída en capela ningunha. Eu creo que como autora e mesmo como persoa tamén foi sempre unha outsider, unha persoa que seguiu o seu camiño sen ningún tipo de vinculación nin con grupos poéticos nin doutra caste. E en Xela hai ese coidado e ese cariño, ese aloumiñar das palabras. Algo que Xela tiña de forma natural desde nena, foi ese entorno, ese ambiente, ese amor pola lingua e ese buscar, procurar a palabra exacta, a palabra precisa. O traballar coa lingua, o exercer, efectivamente, ese labor de dominio, de control, de traslación das palabras dunha lingua a outra, lle deu un alto sentido sobre o manexo da lingua e sobre a importancia e o valor da palabra en cada contexto. Que efectivamente ese traballo de precisión foi o que ela levou tamén a súa poesía, que xa digo, é unha poesía como moi requintada, como moi de esencias, non? Xela e a palabra son dous entes que están totalmente unidos, non se pode entender a Xela sen a palabra en toda a súa dimensión semántica. De palabra precisa, de palabra medida, afinaba moito, tanto nos seus textos creativos como nos seus textos traducidos ou como na revisión dos seus textos. E vía na palabra sempre a maneira de explicar o mundo e explicarse o mundo a si mesma. Explicarlo tamén aos demais, pero sobre todo intentar comprender a realidade a través do pensamento que os seres humanos reflectimos a través das palabras.